Hoxe temos connosco o alcalde do Concello da Baña, José Antonio Pereira Gil, do Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE, porque vamos a falar de varios asuntos de moita actualidade no veciño Concello, ademais de preguntarlle, en primeiro lugar, tamén pola situación que se está a dar esta semana tamén en boa parte de Galicia e como está afectando tamén estas fortes chuvias ao Concello da Baña. José Antonio Pereira Gil, alcalde da Baña, hola, moi bo día. Hola, moi bo día a todas e a todos. Que tal? Bueno, pois preguntarlle se hubo moitos danos, moitos estragos causados sobre todo polas fortes chuvias do pasado luns, día 26. Sí, a verdad que a Brigada de Mantenimiento está traballando estes días a reo, sobre todo con temas de desprendimientos, de terrapléns, de árbores caídas, de aguas que van cruzando as carreteras. Sí, hai bastante problemática, non son cousas graves, pero sí en moitas das estradas que temos, bueno, a verdad que temos un concello con moitos núcleos, moitas estradas, moitas pistas, estes días de tanta agua, de vento incluso, pois está sendo complicado para a brigada, pero bueno, estáse correxindo todo, a xente está tendo precaución, está a xente avisada, é consciente da situación, ten bastante paciencia neste tema e, bueno, entre todos estamos pouco a pouco pois superando esta situación. A verdade que levamos moitos días de agua, de vento e complícase bastante. Bueno, pois nada, que non vaya máis, queremos decir, e que, bueno, como sempre tamén a veciñanza xa sabe que en caso, bueno, pois de emerxencia, que hai que chamar ao 112, comunicarlo e tamén, se non poñerse en contacto para este tipo de cuestións, non? Derrubamentos, caídas de árbores e outras tamén co propio Concello. Un Concello da Baña que fai uns días informaban da intención de executar un ambicioso plan de obras por valor de 2 millóns de euros durante este ano 2026. É así, alcalde? Sí, a verdad que temos en mente proyectado pois unha serie de obras que vai ser un orzamento en torno a esos 2 millóns de euros, quizás un pouquiño máis, non? Trátase de melloras de carreteras e, sobre todo, de melloras de servicio de abastecemento de agua e de saneamento, non? Se queres comento vos así un pouquiño por arriba. Sí, claro. As principais. Nunha primeira fase que xa temos a licitación en marcha é acabar o trazado da carretera que vai desde o Ceilán hasta o límite con Valdedubra. Xa fixemos a primeira fase hasta Lañas e agora pois temos outra subvención, outra nominativa da Diputación da Coruña, en donde, bueno, pois nos dan aí 250.000 euros, nos aportamos outros 50.000 e vamos facer o tramo que chega dende máis ou menos donde se acabou agora hasta o lugar do Pazo en Cabanas, por un valor de cerca de 300.000 euros, e a continuación con fondos propios o que faltaría, non, hasta chegar ao límite de Valdedubra, que serían uns 94.000 euros máis ou menos. Desa maneira, pois, deixaríamos a carretera totalmente asfaltada en quente, con doble vía, dende o Ceilán, pois o tramo da carretera que da Diputación hasta Lañas, pois todo continuando hasta o límite, dando un servicio pois esas tres parroquias, unha conexión con bo asfaltado, un bo firme, que a verdade que lle facía moita falta. Despois temos outro proxecto que tamén xa está en licitación, que, bueno, pois a carretera que vai desde a Carballeira hasta Liñares, dende a Carballeira hasta a Iglesia, e incluso despois a subida hasta Ferreiros. Aí estamos falando de casi 400.000 euros, todo tamén aglomerado en quente, pintado, bueno, pois son obras que, ainda que moita inversión, pero da maneira que se fan, están proyectadas para que duren anos e que sean inversións rentables, non? Deixamos a un lado xa todo ese sistema de botar gravillas, riegos, que solamente dedicamos pois a pistas de monte ou pistas con moi pouquiño tránsito, non? Para o resto, creemos que é mellor invertir un pouco máis e facer menos, pero que quede para un futuro. Tamén agora xa empezamos a subida de Nantón hacia Buchaín por un valor de 137.000 euros, están xa abrindo as cunetas e preparando, tamén vai en asfaltado en quente, un tramo que, bueno, levaba moito tempo os veciños demandando e vai tamén quedar rematado en breve. E despois temos, por exemplo, na parroquia de Samame de Suevos, o tramo que leva a Torreguengo, tamén aglomerado en quente, por un valor máis ou menos de 200.000 euros,
que vamos a sacar a licitación agora para facer os primeiros meses de verán. O mismo pasa con San Cibrán, que vamos a aglomerar o que é todo o núcleo, con un valor de sobre 140.000 euros, máis ou menos. O mismo vamos facer no Busto, a subida do Busto, a baixada por un valor de 96.000 euros, tamén en aglomerado en Quente, para que quede, pois, para moito tempo. Esas son as obras así, máis ou menos, que temos de melloras de vías, non? Despois temos outro paquete, como digo eu, que é, bueno, denominámoslo de servicios básicos, non? O noso concello está moi atrasado en abastecemento de agua e saneamento. É unha verdadeira pena que non se traballara nos últimos anos prácticamente nada neste senso. Bueno, estamos con varios proxectos. Ahora mismo xa estamos ejecutando tamén o saneamento e o abastecemento de agua para as aldeas de Liñares e de San Salvador por un valor de 177.000 euros. Estáse ora facendo a obra, faise o saneamento e ao mesmo tempo levase o abastecemento de agua. Vamos a sacar a licitación tamén o abastecemento de agua da parroquia do Barro. Tamén vamos levala hasta ali. Eso, bueno, pois ten un custo de uns 120.000 euros máis ou menos. Que máis temos en abastecemento e saneamento? Pois mira, temos proyectado facer nesta primavera tamén o abastecemento de agua máis a millora do firme de Seoane. Aí falamos dun orzamento de uns 170.000 euros máis ou menos. Tamén é dotar de abastecemento de auga. E aproveitamos para mellorar a capa de rodaxe toda en aglomerado en Quente, xusto ali por diante da iglesia no núcleo, digamos, efectivamente, a zona antigua carretera general, por decir de alguna maneira, non? Bueno, pois son esas obriñas que temos aí todas proyectadas para facer este ano. Non quita que tamén temos programado a maiores pois unha pequena millora no PAI por un valor de 20.000 euros. Si vamos algo, como digo, algo libres de cargas, pois trataremos de dotar tamén de saneamento dos pequenos núcleos que nos quedan na parroquia da Baña, que fan Pousa, bueno, e algún máis que temos por aí. Serían obras menores, por uns valores aí en torno a 30.000, 40.000 euros. Non está nada mal, alcalde. Digo, sí. O estado de obras e proxectos que hai en marcha que se reparten, como ben decía, entre esos aglomerados, non, en Quente, tamén de moitas vías, e logo os servizos básicos, non, tamén, que outra das carencias que sempre falamos, decía antes vostede, non, que unha mágoa que non se fixera, pois, bueno, máis, non, antes, porque prácticamente non se fixo nada, non, temolo comentado aquí, agás a parroquia, creo que da Baña, non, e algo en Corneira, o resto saneamento máis ben pouco, non? Sí, incluso, pues realmente, incluso o que che falaba antes, a parroquia de San Vicente non está completa, quedan estos pequenos núcleos. Quedan esos núcleos. Bueno, pues a zona de, non sei, Samamede, Ceilán, sí que tamén... Sí, Samamede, Ceilán, de feito, parte de Samamede, nese mandato que tuvemos antes de que nos fixeran a moción de censura no 19 ou 21, fixemos nos ese tramo de Samamede de saneamento. A nosa iniciativa sempre foi pois dinamizar o noso concello e dar esos servicios mínimos que non ten. Eu entendo, e a veces comentan outros alcaldes, que ese tipo de inversión que non se ve, non, que non chama atención. Bueno, eu creo que é fundamental, ainda que non se vexa, que os nosos veciños teñan abastecemento de agua e que teñan saneamento. Si queremos que o Concello medre, hai que dar esos servicios. Despois, o rédito político, pois, é outra cousa, non? Pero creo que aquí hai que vir con un proxecto e leválo a cabo. Claro. Ao final, eu que digo sempre, aquí está onde paso, poderás votar unha legislatura, 2 ou 3, pero non é un posto fijo, e o que hai que intentar é, durante o tempo que estás, facer as cousas que realmente crees que son necesarias para o Concello. Neste caso falamos de algo fundamental, como o abastecemento de agua e o saneamento. Sin olvidarnos do resto das cousas, evidentemente. Sí, claro. Basicamente é xestionar ben, o que pasa é que eu diría que o problema do saneamento non é que non se vesa, é que non se conecta a xente en moitos lugares, entón... tamén nos preguntamos para que valeu enterrar tantos cartos ali se a xente ao final non lle dá uso. Bueno, vamos a ver, isto é como todo, eu estou vendo que... O digo porque non é exclusivo, digamos, nin desta zona, nin de outra, de moitos sitios, non? Sí, pero isto ten un doble filo, por decirlo de alguma maneira, non? Unha vez que ti fas o saneamento,
calquera veciño que quere facer unha casa ten ese servicio, pode engancharse. O que xa ten e ten unha fosa séptica que está autorizada, que está legalizada, evidentemente, bueno, pois co mellor, pois nunha temporada, pois non se engancha, non? Pero tamén hai que ser conscientes que unha vez que se dota de saneamento, pois un lugar, unha parroquia, pois acto seguido, Aguas de Galicia fai as súas inspeccións e aquelas fosas éticas que non cumplen oblíganse a conectarte o alcantarillado, evidentemente. Entonces, eu creo que hai que dar o servicio, hai que facelo. Despois, pouco a pouco, claro, ven a segunda fase. Totalmente de acordo. Creo que non debería ser de obrigado, non cumprimento, ter que obrigar a ninguén. Debería sair dos propios cidadáns, non? Se teño un servizo ás portas, non, da miña casa, aos pés da miña casa, pois hai que darlle uso porque hubo recursos públicos, non, fondos para facela e para que todos nos podamos servir, non, nunca mellor dito, dese servizo e non telo aí parado, que o que sucede desgraciadamente en moitas ocasións. Pois alegrámonos moito no caso da Baña e que sigan vindo máis servizos deste tipo, non? Que por un lado non se ven tanto, non, como os aglomerados, como as melloras nas estradas, que parece que eso sí que é bo para todo o mundo, o outro só parece que é bo para certas cousas, pero estamos falando de futuro, non? E estamos falando de algo que, bueno, pois co paso do tempo daremos aínda máis importancia. O que decía tamén José Antonio Pereira, se eu quero construir unha casa nunha zona da Baña donde existe servizo de saneamento, pois moito mellor, non? Porque me aforrarei múltiples problemas ou quebradoiros de cabeza. Algo máis sobre o tema de investimentos para este ano, alcalde da Baña? Bueno, basicamente o que vos comentei, eu creo que é un plan ambicioso, estamos falando de algo máis de 2 millóns de euros, e despois comentábache que mellor incluso con fondos propios, pois pequenas obras que nos poden quedar aí, pequenas pistas, tirando un pouco tamén de algún tipo de subvención e tal, pois algo máis ainda vamos a facer. Claro. Nos decía que algunha obra xa está en marcha, como esa subida, non, a Buchaín, o resto, cando pensan executalas? Bueno, ahora mismo estamos cas licitacións, a nosa idea é aproveitar estes meses malos para sacar todas as licitacións, e unha vez que cambie un poquinho o tempo, a partir de, bueno, pois marzo, abril, pois será todo, digamos que encadenado, non? Estamos traballando para deixar as licitacións feitas agora que o tempo non permite facer obras, para ter xa toda a documentación, todo o papeleo, as concesións, todo isto listo para que unha vez chegue o bo tempo a primavera, pois abrir as obras de maneira continua. Además está coincidindo que as que se están adjudicando son empresas distintas, non están coincidindo, que eso, bueno, pois tamén nos beneficia porque nos acumula todo nunha única empresa, e eso pode ocasionar incluso retrasos, non? Está se dando a circunstancia que están salindo distintas empresas nas licitacións, pois, bueno, pois eso, por unha parte, hasta nos están caixando, porque danos garantía de que non se vai acumular todo e que se van poder ir abrindo obras relativamente rápido. Claro. Moi ben, imos a falar tamén do preno que celebraba a Corporación Municipal da Baña no día de onte, mércores, primeiro preno, ademais deste ano, non? Creo, deste novo ano 2026, con moitos asuntos tamén relacionados con obras, non? A solicitude do POSPRUS 2026, entre outros, e logo tamén está o POSPRUS adicional, non? 1/2026, o que se refire a gastos sociais extraordinarios, e tamén unha parte dese POSPRUS adicional que é para a reducción da débeda. Contenos, alcalde. Bueno, pois contarche así un pouco por arriba que, bueno, son tres pos, digamos, un 3 en 1, por decir de alguma maneira, non? No primeiro, donde deixamos unha gran parte dos cartos que nos dá a Diputación, neste caso uns 533.000 euros máis ou menos destinados para gasto corriente, para pago de proveedores, porque aínda que temos esa necesidade de facer obras de dar servicios, pois non queremos olvidarnos tamén de facer os pagos aos nosos proveedores, sobre todo proveedores locais, xente que traballa con nós, entonces unha gran parte vai quedar destinada para gasto corrente, non? Ainda así vamos a facer unha partida de 127.000 euros para unha obra de millora de firme no lugar de Fiupans. Bueno, entre Fiupans e o límite con Negreira, será un aglomerado en quente tamén, pintado,
dunha estrada, bueno, que está en unhas condicións bastante malas, non? E despois apróbase tamén para o complementario unha obra para facer tamén de 220 e pico mil euros, que será a carretera que une Nantón co Barro, tamén en aglomerado en Quente. En canto pois adicional para gastos extraordinarios, gastos sociais, bueno, vai destinado a varias partidas, ao servicio do SAF, a reforzo da traballadora social, a unha partida para emerxencia, bueno, ten distintas, falamos de 67.000 euros máis ou menos, e ten distintas partidas internas nas que se vai a destinar. Despois a reducción de débeda, bueno, pois esa débeda que temos ca Diputación de todos esos anos de atrás que se foi solicitando ese préstamo sin intereses que ahora temos que devolver, é unha partida de 116.000 euros que vai destinada íntegramente para reducir esa débeda que temos ca Diputación. Básicamente foron os asuntos que se deron un pouco máis de importancia e que saliron no pleno de... Oye, contanos, porque tamén se levaba un recoñecemento extrajudicial de crédito, digamos, facturas, non, que quedaron sen incluir na contabilidade fiscal, digamos, do pasado ano 2025, ben porque entraron máis tarde, non, entraron a mellor neste ano, son facturas do ano pasado, ou porque, bueno, pues cando se pechou, digamos, a contabilidade, a canto ascende, alcalde? Sí, estamos, bueno, son eso, como ti ben di, son facturas que se presentaron para pagar bueno, fora de plazo, por decirlo de alguna maneira, non, dos últimos meses. Bueno, estamos falando de 300 e pico mil euros ahora, o dato, sí. Mira que ainda tiña na cabeza, pero... Bueno, aproximadamente, sí, sobre ese... Rebuscando aquí, pensando, eu creo que estamos falando de 300 e pico mil euros, non chega a 400.000, Vale. Un reconocimiento extrajudicial dos últimos meses, bueno, temos que recoñecelo para poder facer frente e pagalo durante este ano, o primeiro trimestre deste ano. Que esa se vai a engadir, digamos, ao orzamento, presuposto, non? Deste ano, digamos, habrá que descontalo, non? Do presuposto. Sí, efectivamente, son facturas que pasan, evidentemente, dun ano para outro e que ao final pois entran nos orzamentos deste ano. Tamén se aprobou a adhesión ao convenio en materia de prevención de incendios e xestión da biomasa. Si, isto de irnos a un convenio pois que asunta, si é certo que hai certa polémica porque, bueno, incluso a FEGAN non aceptou nunha serie de discrepancias que tiñan aí. O convenio pode ser mellorable, evidentemente, pero bueno, a nos facilítanos moito traballo, vannos a facer 12 kilómetros de desbroce de estradas, bueno, incluso a solicitud de os veciños que poden adherirse a eles para que as limpiezas das rozas pois lles salan un precio máis asequible, un convenio que vai favorecer un pouco o tema das cortas das zonas de seguridade, desas zonas de prevención de incendios. Bueno, aínda que non é, digamos, o convenio que nos gustaría, pero sí que nos vai a beneficiar, por lo tanto, pois, bueno, levas a pleno para bueno, adherirnos a él, aprobase por maioría e vamos a adherirnos a este convenio. E outro asunto máis tamén que vemos por aquí na orden do día que se abordou a modificación da política de seguridade. De que falamos, alcalde? Sí, bueno, isto falamos do Esquema Nacional de Seguridade, non? Todo isto, como ben sabedes, a ciberseguridade, os ciberataques, os concellos, bueno, pois temos moitas brechas por onde esta delincuencia a nivel informática pois nos poden facer moito dano. Entonces estamos indo nós, prácticamente todos os concellos da provincia da Coruña, da Man, da Diputación, que nos están axudando a reorganizarnos e a integrarnos nese Esquema Nacional de Seguridade, non? Polo tanto, fai falta que o Pleno pois que autorice, neste caso o alcalde, que sería eu, para, bueno, pois facer todo esa documentación necesaria para pouco a pouco irnos adaptando a ese esquema de seguridade e intentar pois mellorar as nosas tecnoloxías e blindarnos ante os posibles ataques deste tipo, non, informáticos, que nos poden pois dar serios problemas.
Moi ben, algo máis que nos quede por aí no tinteiro, José Antonio Pereira Gil, alcalde da Baña, antes de preguntarlle tamén polo que se ven, non? Pola festa da Filloa da Pedra na súa 22ª edición o domingo 8 de febreiro, que precisamente se presenta hoxe mesmo, non, en Compostela. Non hai moito máis que comentar, simplemente aproveitar para invitar a todos os veciños e non veciños, toda a xente que queira vir ao Concello da Baña ese día 8 a pasar un día espectacular, un día entre amigos, un día comendo ese produto tan típico noso como é a filloa, habrá pulpeira tamén, habrá actuacións. Entonces, pois nada, desde aquí aproveitar pois para invitar a todo o mundo a ese día 8 que se acerquen aquí ao pabellón de San Vicente, ao Concello da Baña, a celebrar esa edición da Festa da Filloa. Pues nada, aí estaremos todos todas. Alcalde da Baña, José Antonio Pereira Gil, moitísimas grazas, como sempre, por atender a nosa chamada. Moitas gracias a vos e un saludo para todas e para todos.